Ola, bos días a todos e todas, bos días a Ribeira, como sempre, dando contas de as novedades que día a día se producen no desenvolvemento desta pandemia, en toda a cantidad de normativa que día tras día sale e que unha veces pois xa se pode perder se é un ciudadano normal de a pé non preocupado normalmente por este tipo de cousas. Pero bueno, dito isto, decir que no capítulo de denuncias onte a Policía Local tiña que poñer unha denuncia e 8 requerimientos. Tamén debido á cantidad de xente que aproveita as horas nas que se pode camiñar ou práctica deportiva, é dicir, entre as 6 e as 10 da mañán ou entre as 8 e as 11 da noite, decir que polas pasarelas de madera de paseos marítimos, como pode ser o de Aguiño Catía, como pode ser Touro, ou a finalización de Coroso, pois que temporalmente vamos a prohibir o paso de bicicletas e sobre todo pois para garantizar o que antes decía, non só a seguridade física en canto a un golpe, sino tamén a posibilidade de aumentar, digamos, o risco pola frecuencia na que as bicicletas poden estar pasando e, polo tanto, é unha medida provisional que pido que de verdad que respeten, é importante ahora non volver para atrás. E xa sabedes que estamos en isto das fases da desescalada, unha delas é a volta á normalidade da administración pública, que será o día 11, donde estamos preparando xa para que absolutamente todos os servicios municipales podan funcionar, pero recordo que ahora con cita previa tamén se está podendo facer, e polo tanto, bueno, hai que pedila, pero un xa pode registrar ou mandar documentos a outras administracións, etcétera, etcétera, non? E despois, pois que estamos preparando tamén a volta ao comercio, pois facendo dentro das posibilidades a dotación de material necesario a aquelas profesións que xa poden estar abrindo. A verdade é que nas charlas que tiñamos coa Asociación de Empresarios preveíamos o día 11, pero algún personal xa entrou no día 4, como peluquerías, e intentaremos, pois, dentro das nosas posibilidades, tanto dentro da asociación como fora, pois, poder dotar do material do que o Concello dispoña. Tamén o mercadillo que é o de frutas ou de alimentación xa pode abrir o que este sábado. Estamos simplemente estudiando xa a ubicación definitiva para cando se poda incorporar o que son os texidos, a roupa, e polo tanto o que iremos nos próximos días é informando de como ou donde se vai a ubicar, en este caso, o mercadillo relativo á alimentación ou ben a plantas e outras cuestións que a día de hoxe xa estarían permitidos, non? E por último, os vídeos. A verdade é que un non contaba con que este período de alarma se estendera tanto, e ao final, pois digamos que é difícil manter 3 vídeos ao día, xa levamos pois máis de 100 vídeos, en estes momentos pois vamos a emitir normalmente 2, en este caso hai un ribeirense que destaca no mundo do fútbol como entrenador de Palmeira, e que en este caso é o entrenador de o club que, bueno, que un ten un certo cariño porque de juvenil empezou ali, que é SD Compostela, los azul e blancos do Compostela. Entonces é Iago Iglesias, como ben estades a supoñer. E por outro, dentro da información deportiva de Galicia, dentro do que son os periodistas deportivos e presentadores deportivos, se en Galicia falamos de un, estamos a falar tamén de Terio Carrera. Pois esos son os 2 vídeos que temos, e nada máis. Agora xa vedes que cada vez hai unha maior posibilidade de salir, agora que nos podemos encontrar con xente, o que pedimos é que respetedes esas normas pois de contacto social para non poñer o peligro de sen andar o xa andado. Así que a todos moitas gracias e seguiremos comunicando as novas. Arriba Ribeira, ánimo Ribeira, xa estamos a piques de conseguilo. Ánimo Ribeira. Hola veciños de Ribeira, son Iago Iglesias, veciño voso, adestrador da SD Compostela, e dende as Avesadas, concretamente, desde a miña casa, vos mando un saludo moi forte e quería dicirvos que isto está chegando ao final, que sigamos mantendo as normas de seguridade, quedando na casa como estamos todos, que pronto isto vai a pasar, hai que ser fortes, e de seguro pronto estamos disfrutando das nosas praias, dos nosos montes, en fin, da nosa cidade. Moita forza, queda moi pouquiño,
vamos juntos en esto. Se quedas na casa, este pesadelo vai rematar antes do previsto. Queda na casa, temos a oportunidade de demostrar a nosa grandeza como cidadáns e como veciños. Eu quedo na casa. Just worse. Nunca imaginei que sentiria tanta falta de alguém. Nunca imaginei que uma amizade hoje seria assim. Nunca imaginei que olhar nos olhos enquanto brigamos faz toda a diferença. Oh, diferença, oh, yeah, yeah. Quando a quarentena passar, eu quero aproveitar. Vou amar,
quiseres chegar. E se o mundo acabar, até pode acabar, mas vou viver contigo na cidade celestial. Baby, tenha fé, brilhava.